tardes. Isto parece un solo volver outra vez a presencialidade a este sitio e poderlo ver, pois, bueno, tan cheo de asistentes que creo que non se van a defraudar en absoluto do tema que nos trae hoxe aquí. Levamos unha racha neste mes pasado, casi era un pouco premonitorio, porque houve unha presentación de un pequeno xogo de paxaros feito en Cedeira, houve unha presentación do libro sobre a pilla dun excelente artista, un dibuixante, e hoxe nos toca, pois, tamén material literario, botánico, científico, etnográfico, pero de iso é o que nos vai falar en María. Entón, ter a oportunidade, pois, en calquer sitio, se xa Ferrol ou fora dele, de poder presentar un material fresco, presentación, ademais, que, por desgracia, temos aquí un libro con dos exemplares, un que trae María, este da esquerda, podemos facer un xogo das diferencias, porque quixemos ter presentado aquí en este sitio, antes da pandemia, pois era o libro de María, que se atopaba obviamente pois na primeira edición. Pasou o que pasou, e estamos, xa viche desa diferencia, ese punto verde aí abaixo, esta é a segunda edición. E, por cierto, corran que vuelve, según nos din na librería. Entón, como digo, ter un material desta categoría científica, divulgativa e cultural, diría eu, porque trascende realmente, tal como María declara nas súas intencións, pois trascende, digamos, o que sería un estricto tratado botánico, científico, técnico, incluso técnico-humanístico, que podería ter sido, non? E se convirte pois nunha obra, por unha parte, moi atractiva de ler, moi visual, con unha capa que eu tiña sospeita, pero non sei se me pasou, pero a capa é de María, é unha pintura feita por ela mesma, e eu pensaba que unhas pinturas moi bonitas que aparecían varias ao longo do libro, pensaba tamén felicitada, porque non, seguramente se me pasou desapercibido a sonrise, sempre as que hai nesta páxina, pero non son delas, son das súa época. Entón, hai que felicitar a cada quen, porque son moi bonitas, e creo que desde o punto de vista técnico, pues, María pode opinar con ese criterio que a mí. En todo caso, bueno, este traballo en equipo, por supoño que tamén o ánimo para botar o tempo que se botou en Caurel para abordar unha obra deste tipo, para aparcar de momento unha tese, pois, como ela nos vai contar, pois realmente require non só unha vontade decidida por parte de María, sino tamén un entorno familiar determinado. Entón, creo que temos que felicitarnos, en definitiva, pois, de ter na nosa sociedade xente como a que temos aquí e produtos como o que temos aquí. Un libro estupendo e desto, pois xa, María, é o teu turno. Contanos. Moi ben, pois moitas gracias. Que se fa o favor, apagar as luces. Bueno, non sei se vou necesitar o micrófono, eu teño unha voz bastante potente. Escoitaseme ben, porque se é así prefiro prescindir do micrófono para poder falar a vontade e pasar as diapos de pé. Se me escoita ben tamén na última fila, verdad? Moi
Bueno, pois no primeiro lugar, agradecer a vosa asistencia, agradecer, antes de nada, a Sociedade de Historia Natural e o Museo de Historia Natural de Ferrol a oportunidade que me ofrece de poder presentar aquí o meu libro, concretamente a Xan Rodríguez Silvar. Estoulle especialmente agradecida porque el foi, digamos, o artífice directo de que eu este hoxe aquí. María das Herbas e as Herbaxeiras do Courel. Igual algún dirá, pero non era Courel. E non, Courel é o que etimolóxicamente denominou a Xunta. Pero eu o primeiro que fixen ao chegar ali, díxenlle aos paisanos, aquí como din, Courel ou Courel? E me dixeron, neniña, aquí toda a vida dixemos Courel. Dixen, pois logo está claro, será Courel para min tamén. Crónica da cultura popular dunha terra extraordinaria. O que ia ser unha, non guía, pero algo parecido, de uso tradicional de plantas medicinais, converteuse nalgo moito máis amplo, como poderemos ver ao longo desta exposición. Trátase dun libro de divulgación, tanto para os expertos como o público en xeral, que en realidade é unha triloxía. O que eu vou presentar aquí é o primeiro tomo, que se publicou en novembro de 2020 e que de forma abraiante en 6 meses esgotouse, sin poder facer presentacións presenciais, e a segunda edición saiu á rúa en maio deste mesmo ano. Pois empezamos falando da área de estudo, a bisbarra do Courel, concellos principalmente Folgoso, que é onde eu centrei o meu traballo, pero tamén os concellos limítrofes, os concellos colindantes co de Folgoso, que porque a Serra do Courel tamén se extende a áreas deses concellos limítrofes, concretamente Pedrafita do Cebreiro, Samos, Quiroga, O Incio, Pobra do Brollón e Triacastela. Aquí marquei aquí o territorio, a Serra do Courel, no sureste da provincia de Lugo, e que forma parte, xunto cos Ancares e algunha outra, das denominadas serras surorientais galegas. Centrándonos no concello de Folgoso, trátase de 193 km cadrados que está repartido en 50 núcleos de poboación, 42 no Courel Alto e 8 no denominado Courel Baixo. Courel Alto é centrado en Seoane, a vila principal, e o Courel Baixo, que é esta zona, centrada en Folgoso do Courel, que hoxe en día é a capital do concello. Hai 1000 habitantes agora mesmo censados no Courel. O número sigue disminuindo, por desgracia, porque xa sabemos o que pasa no mundo rural, as persoas maiores desaparecen, os novos marchan, e nada que ver cos 6.000 habitantes, 6.000 e pico que chegou a ter o concello nos anos 50, 40, 50, cando comenzou o éxodo a cidades de España como foron Barcelona, Bilbao e Madrid. Recoñecementos recentes da Serra do Courel. En abril de 2019 foi declarado Xeoparque Mundial pola UNESCO, sendo o primeiro xeoparque da Península Ibérica. Perdón, do noroeste da Península Ibérica. En febreiro do ano pasado, o concello de Folgoso foi denominado como municipio de interés turístico pola Xunta de Galicia.
En marzo tamén do ano pasado, un mes despois, a Devesa da Rogueira foi declarada primeiro bosque en España con certificado FSC, que poderíamos traducir ao castelán, ou neste caso máis ben ao galego, máis ben como Consello de Administración Forestal. E agora mesmo, como quen di, o mes pasado, en setembro deste ano, foi a Serra do Caurel declarada nada menos que Reserva da Biosfera tamén pola UNESCO, o mesmo que a mesma institución, ou o mesmo que declarouse o Parque Mundial hai 2 anos. A Devesa da Rogueira, témola aquí. Conocedes a Devesa da Rogueira, ou polo menos oíchedes falar dela? Pois é un dos bosques máis emblemáticos de toda Galicia e, bueno, pois tamén o máis emblemático, poderíamos decir, do Caurel. Hai outras devesas, como pode ser a de Romeor ou a de Paderne, pero a máis ampla e mellor desarrollada é a Devesa da Rogueira, que por baixo está esta aldeiña denominada Moreda. Que se entende por devesa? Bosque mixto, orientado ao norte, aproximadamente a 1000 metros de altitude. Esa foi a denominación dos botánicos de Santiago, que é o que se entende por devesa. Nada que ver ca dehesa castellana. Aí é outra cousa moi diferente. Isto quedoume moi pequeniño. Eu puxera as letras máis grandes, cousas da tecnoloxía, ao final se me esquecer. Poñelas o tamaño que... Non sei se podedes ver o... Podedes ler así, vale, gracias. Vale, moi ben. Non, porque isto estaba o mesmo tamaño que o resto, sinto. Base do traballo. El Caurel, as plantas e sus habitantes, de Emilio Blanco Castro, biólogo salmantino, que, aínda que o seu estudo foi abarcando a etnobotánica xeral de toda a zona, e asentou as bases da etnomedicina no Caurel. Eu non dixen, eu son farmacéutica, entón preferín afondar no tema da etnomedicina. Que é a etnomedicina? Pois os usos medicinais que as persoas do rural fan do seu entorno vegetal, por decirlo en poucas palabras. Entón, puxenme en contacto con Emilio en canto souben que ese traballo estaba feito por el, e alegrouse moito de que alguén continuase a súa labor, porque el decía no seu libro que non podería, que só pudo, digamos, facer un esbozo xeral da tremenda sabedoría e coñecementos tradicionais da zona e que gostaría moito de que alguén afondase máis neste tema. Por iso se alegrou moito cando eu lle dixen que eu era esa persoa. Acabamos de estar xuntos nun seminario que hubo na Estación Científica de Seoane o mes pasado, e ali atopámonos de novo despois de moito tempo. A idea deste libro, desta obra, combinar o mundo rural e as súas tradicións ca medicina. Eu son farmacéutica de terceira xeración, xa o meu pai, o meu avó eran farmacéuticos, pero eu o que quería era campo aberto, moverme na natureza, adoro o mundo rural, adoro a natureza e as persoas do mundo rural, e como xa iniciara os meus traballos de investigación na Universidade de Santiago e o paso seguinte era a tese, pois inicialmente este traballo foi concebido como unha tese de doutoramento. Pero dos 2 anos que eu vivín na Serra, despois do primeiro ano de traballo de campo, decidín que non sería unha tese, que sería un libro de divulgación pro público en xeral, porque tiña medo de que quedase relegado ao ámbito académico, e que non tanta sabedoría e tantas maravillas que non se poideran dar a coñecer ao público en xeral. O obxectivo do traballo, satisfacer os expertos tanto como o público en xeral. Os expertos, os botánicos, os etnobotánicos. Aí hai capítulos, como pode ser parte da introducción, a metodoloxía,
ou parte do catálogo, certos capítulos que están máis ben orientados aos expertos e despois, en xeral, o público en xeral, bueno, pois, o que fixen foi intentar que fora un escrito ameno, de fácil leitura, entretido, que poidera enganchar, digamos, ao lector, independentemente do seu grado de formación en xeral ou do tipo de formación que tuvera. Despois, por que o Caurel? Pola riqueza botánica extraordinaria que ten. De feito, ao 40% da flora total galega está representada nese 5% que supón o territorio do Caurel dentro de Galicia, e tamén porque a tradición e a cultura popular que ten son extraordinarias, porque falamos dun illamento secular por cuestións xeográficas. Durante séculos foi un territorio moi illado, hai relativamente poucos anos que se construíron as estradas que comunican o Caurel cas vilas máis importantes, como poden ser Pedrafita do Cebreiro, Quiroga ou Lugo, non? E por iso se conservou esta sabedoría tamén ao longo dos séculos, e tamén podo dicir que a memoria dos caureláns é absolutamente abraiante e extraordinaria, porque incluso persoas non só as máis velliñas, sino tamén de mediana idade, pois tamén me contaron cousas que a súa vez lle contaran, pois... que lle contaran, digamos, os seus ancestros, aboas, veciñas e demais, non? Que máis? Bueno, aquí esta recreación, collín varias fotos e fixen esta recreación da María das Servas no Caurel, cunha flor, aquí o meu callado, e aí non se ve porque nas costas levo a mochila, que era a imaxe que as persoas do Caurel tiñan de mí e tuveron durante 2 anos, que foi, como digo, o tempo que durou o traballo de campo. O pouco tempo de chegar a vivir ali, que prácticamente todo o tempo foi en Seoane, un día me enterei de que tiñan un nome para min, mellor dito un sobrenome. Puxéronme María das Servas. Síntome verdadeiramente orgullosa dese sobrenome. Por iso o título do libro é María das Servas e as servaxeiras do Caurel. Cando digo 40% da flora total galega, refírome concretamente a 900 especies de plantas vasculares repartidas en 82 familias e máis de 400 xéneros, que non está nada mal. Factores que explican a riqueza botánica deste territorio. No primeiro lugar, a localización xeográfica estratégica, porque sitúase nun lugar que recibe a influenza da chamada Europa eurosiberiana do norte, da fría Europa do norte, entrando dende Pedrafita do Cebreiro e por esa zona, non? Podemos atopar especies, exemplos de especies arbóreas, como nas partes máis altas da Revesa da Rogueira, concretamente fraias e teixos. E, por outra banda, tamén recibe a influenza da chamada España mediterránea, que ven dende León e entra por Quiroga. É dicir, esa España mediterránea podemos vela representada no Caurel Baixo, no Caurel Sur, do que falamos antes, concretamente especies arbóreas que pode haber en aldeas como Froxán, as sobreiras, esas árbores que dan o corcho. De especies arbustivas, os albedros ou érbedos, concretamente da España mediterránea, porque é o símbolo do escudo de Madrid, ese arbusto, e de especies herbáceas podemos ter, por exemplo, lavandas, como exemplo da España mediterránea. Diversidade na composición das rochas, aínda que a maioría son rochas silíceas, son rochas ácidas como no resto de Galicia, pero tamén hai afloramentos calcáreos moi exclusivos e lugares moi localizados,
como pode ser o chamado taro blanco, un afloramento calcáreo moi grande que está no Caurel Alto e que se pode ver dende moitos pontos da serra. Eses afloramentos calcáreos que favorecen, por exemplo, que haxa covas, cando en Galicia é raro que existan covas, pois ali as hai debido a ese terreno calizo, tamén favorece que haxa determinadas especies do ámbito da España mediterránea. Diferencias altitudinais e de orientación, pois sí, porque estamos falando dun terreo montañoso. Entón, estas diferenzas altitudinais e de orientación son as propias da orografía montañosa deste territorio. Dende os 400, 600 metros do val do río Lor, que o río Lor é o río máis importante da zona, ata os 1600 metros que superan escasamente o Pía Páxaro ou o Formigueiros, non? E tamén, claro, as abas das montañas, ora norte, ora sur, iso tamén favorece, lóxicamente, a proliferación de especies diferentes. Aquí temos o denominado marco de medio mundo, que eu adoro este nome, e os paisanos da zona lle chaman así. Cando un chega, sube dende Pedrafita do Cebreiro, sube o Cebreiro e chega a ese alto denominado hospital, xusto a partir de aí hai que baixar o porto de montaña sentido Seoane. Pois a pouco de empezar a baixar, un se mira ao lado esquerdo, pode apreciar estes dous paredóns de rochas tan abraiantes, tan espectaculares, que parece que están enmarcando a serra toda. Entón, por iso lle chaman o marco de medio mundo. Eu lle chamo o pórtico da gloria que se abre a serra do Caurel. Aí parece que un entra noutra dimensión. É como algo esotérico, casi, non? Eu sempre digo isto, por iso puxen en vermello. Protagonistas da obra, as persoas. E aquí quero marcar unha diferenza esencial respecto ás outras obras dendo botánica e concretamente dendo medicina. As protagonistas non son as plantas medicinais, son as persoas, verdadeira alma do territorio. E iso o poño de manifesto a través das reseñas dos informantes chave. Esas reseñas o que fago nelas é destacar algún rasgo de carácter da persoa en cuestión que me chamou a atención ou determinadas cousiñas que me explicou de plantas que foran particularmente interesantes. Aí é onde me centro eu nas reseñas dos informantes, que son 30 informantes chave, parte do Caurel Alto e parte do Caurel Baixo. Aquí aproveito para decir que, aínda que, como sempre sucede, na maior parte dos casos as mulleres son non a maioría de mulleres, pero tamén os homes que resultaron informantes chave tiñan unha información máis particular, máis exclusiva, como que eles parece que divulgaban menos os seus coñecementos que as mulleres que falaban entre veciñas ou familiares, non? Capítulo hondo, un poquinho máis adiante, falarei del con máis pormenorizadamente, ritos ancestrais, chamados encoutos, na serra, interesantísimos, e penso que algún deles é a primeira vez que se recolle por escrito, testemunhos persoais impresionantes, algúns que, de logo, parece mentira que estemos en pleno século XXI, que as cousas que me contaron e que recollo no libro. Refráns, lendas, cancións, adiviñas, comentarios, historias, anécdotas, chistes, bueno, aí vai de todo. E isto non é máis que o primeiro tomo. Hai moita cousa que aínda está por contar. Que, en xeral, supoñen unha referencia para o resto de Galicia. O catálogo é o fío conductor da obra, como dixen ao principio, trátase dunha triloxía, e nese catálogo veremos plantas tanto de uso humano como veterinario. Tomo 1.
plantas herbáceas silvestres. Neste caso, o catálogo ocupa a terceira parte da obra. O resto é todo o que pon máis arriba. Tomo 2, plantas leñosas silvestres e fieitos en xeral, e tomo 3, plantas cultivadas e naturalizadas. Esta é o frontal, a fachada dunha casiña que hai en Mercurín, aldea do Caurel Alto. E esta planta, sabedes cal é? Non quero falar eu só, creo que tamén participedes vos. Alguén sabe que planta é esta? Verdad que parece marihuana? Parece María, pois a verdade é que sí. Estas follas, verdad? Estas follas tan características, diso, ostras, así, follas palmeadas con forma de man humana, a verdade é que fan sospeitar, pois resulta que non. E isto que parece marihuana, trátase do eléboro. En castelán chamanlle eléboro, concretamente o nome científico é Eléborus fétidus, e lle chaman chaveira no Caurel. Chaveira porque parece ser que as plantas cando florecen é como se fora a chave que abre a primavera, porque son das primeiras en saír. Sempre digo que os caureláns son moi poéticos, que non é de extrañar que Uxío Noboneira nacera e se criara no Caurel. Pois ben, a chaveira a utilizan, por exemplo, as follas, a utilizaban, máis ben, para os calos, durezas, porque cando unha a manipula, solta unha sustancia que é descamante da pel. Pero hai que ter moito cuidado, porque cando unha a manipula en exceso, e diso saben os botánicos de Santiago, podes chegar a notar mareos, dor de cabeza e mesmo alucinacións. Así que isto de que lembra a marihuana non só é unha cuestión, como podedes observar, non é só unha cuestión morfolóxica, non? É que hai algo máis de semellanza ca marihuana. O tomo 1 en cifras, pois son 316 páxinas, 245 ilustracións, prácticamente son todas fotos miñas, porque eu tamén unha das miñas grandes aficións é a fotografía, 198 informantes, dos cales 145 son mulleres e 53 son homes. Como dixen antes, isto é algo xeral, porque as mulleres, quero dicir algo xeral nos traballos de endobotánica, porque as mulleres sempre foron tradicionalmente as que tomaron conta dos nenos e dos doentes, non? Por esa razón, pero como digo, a información que me aportaron os homes era particularmente exclusiva, de alguna maneira especial. En total foron 350 entrevistas, porque houve persoas as que as entrevistei varias veces. Número de entrevistas de 1 a 9. Houve persoas as que cheguei a entrevistar ata 9 veces. Por iso, podedes ver que as entrevistas superan o número de informantes. Media de idade dos informantes chave, 75 anos. A muller máis velliña daquela tiña como 93 anos. Penso que Carmen de Romeor tiña daquela, cando entrevistei por última vez, 93 anos. De feito, ela me decía: María, é que cando un noventea, é que noventease. E dixen, bueno, por Dios, Carmen, o conto no libro. Ela me enseñou o verbo noventear. E a verdade é que noventeaba maravillosamente. Digo en pasado porque hai moi pouquiño que faleceu, pero bueno, madre miña, miña madriña, cantidade de cousas que me contou Carmen. E despois, a máis velliña tiña 6 anos, e logo o máis novo, que era un home que era Félix de Ferreiros da Riba, que daquela contaba con 55 anos. Plantas medicinais en total, si contamos os 3 tomos,
176 especies, das cales 54 pertenecen ao tomo 1. Bueno, pois, según contou xa, introduciu o tema Xan, das ilustracións que hai no libro, figuran 11 láminas botánicas pintadas pola miña nai aquí presente, Antonieta de Oteiza, que é pintora e que se especializou hai moitos anos en pintar flores, non? Entón, aquí temos un exemplo dunha lámina dela que representa unha orquídea. Resulta que hai prácticamente 30 especies de orquídeas silvestres no Caurel. Creo que entre 20, 28 ou 29, casi 30 especies de especies silvestres, 30 especies de orquídeas silvestres no Caurel. Nada máis e nada menos. Non é necesario ir ao Amazonas para atopar orquídeas. A máis espectacular é esta, como podedes observar, a Opris apífera, que se chama así, a especie apífera, refírese a que imita a femia dunha abella, de maneira que o macho vai polinizala pensando que é unha compañeira. É a maneira que ten a flor de multiplicarse. Non tuven a sorte de atopala tal cual no Caurel, porque debe estar moi agochadiña. Aquí hai uns tarriños que preparou a miña amiga informante Manuela de Seceda, que preparou, aquí podedes ver, de maneira moi cuidadosa. Hai que secar as plantas á sombra, sempre me decían, e foi metendo folliñas, cabeciñas ou ramas das poliñas das plantas, dependendo de que fora ourego ou erva luisa ou o que fora, non? E esta planta que é? Hipérico, moi ben. Hipérico, tamén chamado erva de San Xoán, e no Caurel lle chaman pericón, que tamén me fixo moita gracia ese nome. O pericón, este é o pericón. Planta panacea no Caurel, que se utiliza para moitas cousas, con uso externo, por exemplo, pois para feridas, queimaduras, infusión das follas, incluso creo que algunha vez fixeron emplastos e demais. Elementos distintivos deste primeiro tomo, María das Herbas e as herbaxeiras do Caurel. A liñeira, chamada Presentación en castelán, escribiuna Felipe Senén López Gómez, toda unha autoridade a nivel de tradicións e cultura popular galega. Ele é membro da sociedade de, como lle chaman, que me sale agora, Autoridade da Cultura Popular en Galicia, é membro da Real Academia Galega das Artes. Iso, da Real Academia Galega das Artes. Me decía, María, non digas da Real Academia Galega en xeral, que me van matar. Eu son das artes. Bueno, pois moi ben, xa queda dito. Foi director do Museo Arqueolóxico de San Antón, o Museo Arqueolóxico da Coruña durante moitos anos, despois pasou á Deputación da Coruña e tuve o honor de que ele escribiu a liñeira do libro. Pinturas, como xa dixen, 11 láminas botánicas pintadas pola miña nai, nos casos en que a planta era difícil de atopar, sobre todo estamos falando de plantas do catálogo, cando era difícil de atopar non daba con ela, ou simplemente para complementar algunha fotografía. Escritos etnomedicinais do século XIX, 2 escritos etnomedicinais que me regalaron, un deles unha informante do Caurel Alto, Elisa Gallego López, regaloume ese escrito que tiña lido un antepasado e que incorporei ao catálogo. E outro dunha amiga, Josefa Cortón Penelas, que ela é de Lugo, e que se refire a tamén un escrito dun antepasado dela, que aínda que se trataba da aldea de Xerbolés, tamén pertence á provincia de Lugo, que este fora do Caurel. Capítulo hongo. O hongo hoxe en día lle chaman kombucha. Falamos dun conglomerado de
fungos e de levaduras, do que me falaron no Caurel un día de casualidade e eu fiquei sin palabras. Resulta que nos anos 50, 60 e penso que igual hasta 70, a xente do Caurel tiña o denominado por eles o hongo, unha panacea que según eles curaba de todo. E por que o tiñan? Porque había moita xente que, como comentei, emigrou a Barcelona e de Barcelona o levaron ao Caurel. Incluso lle puxeron música, convertiron o hongo, dedicaronlle unha canción co estribillo da Rianxeira. Non sei se vichedes aquel, moita xente me di, María, te vin no luar. Bueno, no luar fixeron que eu cantara a canción do hongo. Tome no hongo, tome no hongo, tome no hongo, que bon, cura dolor de cabeza, hígado, espalda e riñón. Pois ben, iso foi o que eu cantei no luar. E bueno, fiquei, resulta, unha persoa me falou do hongo, despois fui preguntando ao resto, tanto no Caurel Alto como no Caurel Baixo, e, bueno, pois, un capítulo está dedicado a él e é inédito no contexto do rural en España. Así que ese capítulo é verdadeiramente exclusivo. Despois a miña nai me contou que unha tía boa miña da provincia de Lugo, criada en Sarria, tamén eles coñecían, a súa familia coñecía o hongo. Iso o conto no libro, e que lle fixera, quería que o tomara o meu avó materno, e que le dijo, o meu avó materno díxolle, non insistas, Delita, non insistas, Carolina, non pienso tomar esa porquería. O sea que resulta que eu tiña unha anécdota de hongo na miña familia, e sin sabelo, e cando fun ao Caurel e non descubriron, despois a miña nai me contou isto da querida tía Carola, non? As reseñas dos informantes chave, desde logo, é un elemento distintivo importantísimo. Como dixen, o que é as reseñas dos informantes chave, para min, prácticamente podería decir que é o máis importante, porque é o que eu fixen con máis cariño, non? Bueno, que nin decir ten como me acolleron no Caurel, cos brazos abertos, sentíme como se fora a miña casa, dende o primeiro momento, e foi maravilloso a súa colaboración, a súa axuda, o cariño que me deron, iso é indescriptible, non? Pois, incluindo a prosa poética de Virginia González Gancedo, que ten máis de 90 anos e aínda vive en Seoane do Caurel, e só con ela eu podería ter un libro completo, porque ela ten moreas de libretas de prosa poética, escrita por ela dende que era unha neniña. Ela ia cas ovellas ao Taro Blanco, do que falei antes, iba cas ovellas ao Taro Blanco, e como non tiña onde escribir, collía unha pedra e escribía nas lastras do Taro Blanco. Me decía, igual, si cadra hai algunha pedra no Taro Blanco cos poemas meus. Ela escribe reflexións, historias, a forma de vida no Caurel, cando ela era nena e cando ela era nova, e aí incluo varios poemas que tuven o privilexio de recoller no meu libro, e que, lóxicamente, é unha das cousas máis queridas por min e máis exclusivas da obra, non? Conceptos e terminoloxía inéditos non recollidos antes por escrito. Bueno, pois tamén o hai capítulos así, como a triloxía curiosa da medicina popular do Caurel, como é a auga enmelada, o pan, como era, auga apanada, auga enmelada e cunca freixal. Nada menos, aí queda eso. Auga enmelada, auga con mel do Caurel, que é un mel extraordinario, no verán, collían, iban á fonte, en un cacharro destos de barro, botaban un pouquiño no fondo, e misturaban ese pouquiño mel ca auga, que rica sabía. Eu dou fe porque é unha maravilla. A auga apanada, collían un cachiño de pan centeo, dunha corteza, e botábana nun vaso, cando a muller daba a luz,
como reconstituinte. Iso era a auga apanada. E a cunca freixal forma parte dun ritual do encouto da Ra, entendéndose por Ra un escarabello que atacaba as vacas e que se non actuaban a tempo a vaca podía chegar a morrer. Hinchábanlle os ollos e podía chegar a morrer, non? Entón había un encouto, había que encoutar a Ra e para iso a avoa dunha informante miña de Parada, Manuela, utilizaba unha cunca feita exclusivamente de madeira de freixo e que só utilizaba para encoutar a Ra da vaca. Por iso lle denominaba cunca freixal. Que máis? Elementos que revelan a personalidade e idiosincrasia dos habitantes do territorio. Por suposto, teñen unha retranca fora de serie. A retranca das persoas do Caurel, amigos, iso hai que vivilo, porque contan, xa non é o que contan, é tamén como o contan, non? E iso é extraordinario. Por iso procurei tamén, bueno, o humor, como dixo alguén, moi atinadamente, o humor é o patio de recreo da vida. Para min, para a miña familia, o humor sempre foi esencial. Sempre quixen que na miña obra o humor tuvera protagonismo, tanto pola miña parte como narradora, como recollendo as anécdotas, chistes e curiosidades que me contaron os habitantes do Caurel. Comentarios, testemunhos, bueno, todo eso que, como digo no prólogo, ao final dos agradecementos do libro, e a ti que tes o libro nas mans, que se non amas o Caurel, lendo este libro, seguro que o amarás, non? Como din eles, iso ben seguro. Factores que confiren personalidade á obra. Bueno, aquí non sei se hai algún filólogo galego na sala, pero houve algún filólogo que me reprochou iso. O uso do galego da aldea, con mayúsculas, da aldea. Tanto pola miña parte como narradora e observadora, como por parte dos habitantes do Caurel, porque aproveito para decir que un elemento importantísimo é que transcribo literalmente o que eles contan, que as súas palabras, co maravilloso galego caurelán, que está recollido como unha variante do galego oriental de Galicia, que é un galego maravilloso, eiquí, eilí, si ledes a poesía de Novoneira, pois sabedes do que falo, non? Ou decir muín ou camín, en vez de muiño ou camiño, non? Pois transcribín, como digo, literalmente o que eles contaban. Entón, o galego pola miña parte, como narradora, é o galego de Bergantiños, o que eu aprendín de nena en Carballo, nas aldeas de Carballo, onde eu nacín e me criei, non? Entón, hai un contraste entre o galego que falo eu e o galego que falan os paisanos do Caurel. E penso que é un contraste moi bonito. Evitando o galego normativo. O sinto moito. Eu non podo co galego normativo. Non. Penso que non é galego verdadeiro. Penso que é un galego neutro, un galego que non existe na realidade, porque na aldea non din isto é para o can, din isto é pro can, por exemplo. Non din tenreira, din cuxo, xato, becerro, chamando a cría das vacas. Non din solo, din chan, e así tantas e tantas palabras, porque unha lingua transmite sentimentos e emocións, non só sirve para comunicarnos, tamén comunica sentimentos e emocións, e eu penso que o galego normativo é frío e neutro. Por iso eu non quero escribir en galego normativo. Bueno, aí queda iso. Penso, vamos, así é como sinto e así vamos facer sempre, por máis que me reprochen algúns. O sentido do humor, xa o dixen, tanto na narración pola miña parte como
por parte dos informantes, que veredes que hai un apartado concretamente que dedicado aos chistes, anécdotas, cousas que ou ben vivín eu ou me contaron eles. O factor sorpresa, contido do texto das ilustracións inesperados. Bueno, disto non vou falar. Claro, porque senón non sería unha sorpresa. Non, entón aí queda o que é a incógnita queda servida. Isto é un dente de león axeado que atopei ao pé do tarro blanco. Esta foto aquí representa algo, iba eu lembras, mamá? Iba eu ca miña nai pola ruta do río Pequeno e atopei esa folliña que dixen, pero que aspira que folliña máis bonita. E a puxen aí nunha porta e non imaginei que sería que formaría parte do libro desta maneira, non? Porque da solapa do libro. Penso que quedou moi ben. Que máis? A xanzá. Bueno, agora trátase de poñer un exemplo de planta como parte de, bueno, por falar un pouco tamén do catálogo, a planta chamada xanzá, genciana en castelán, a genciana lútea subespecie aurantiaca, que é a que hai no Caurel, de flores laranxas, en contraposición a genciana lútea subespecie lútea que hai noutros lugares de Europa, pero a flor é amarela, non é laranxa. Esta subespecie nada máis que existe nas montañas de Galicia, nalgúnas, como pode ser esta, e de León. Nada máis que ali. É un endemismo que está circunscrito a esa zona. Bueno, esta é unha lámina botánica da miña nai que representa a xanzá, xunto ca súa raíz, que realmente é a que se utiliza, o cocemento da raíz, a auga de cocer a raíz é a que utilizan para curar, e aquí temos un detalle das flores que, como vedes, están dispostas como se dixéramos en pisos, e cando a planta está con esas varas das flores na primavera, pode acadar pois os metro e pico de altura. Así que non pasa desapercibida. Por desgracia para a planta, porque a esquilmaron, houve épocas en que a esquilmaron para quitarlle a raíz e levala fora. Os do Caurel me decían que eles procuraban ser respetuosos, pero que había quen a levaba fora do Caurel a sacos. Así, claro, puxerona a piques da extinción, porque por tratarse da raíz, lóxicamente, pois claro, se arrincas a raíz, pois adiós planta, non? A raíña do Caurel é como lle chamo eu, porque é a planta panacea por antonomasia no Caurel. Como digo, utilizaban, e ás veces aínda utilizan, é rara a aldea que non teña, rara as persoas, as casas, que as persoas non teñan o que é un botiño cun cachiño de xanzá seco por si en algún momento poidera facer falta, non? Como se utiliza? Pois cocendo a raíz, a auga resultante, unha auga amareliña, en uso interno ou externo, para feridas, mazados, queimaduras, en uso tópico, esa auga para cicatrizar feridas, como digo, queimaduras, gargarismo, se falamos de farinxite ou afonía, que máis? Enxuague, se falamos de problemas de dor de moas ou infección de moas. Logo, en uso interno, por vía oral, un chupito, o que un pouquiño a noite, como adelgazante, para tensión alta, a febre, pulmonía, dor de moas e tantas cousas que me contaron no Caurel, pero moitísimas cousas. E, se imos a fitoterapia científica, bueno, aquí fago un inciso. No catálogo sempre comparo o que me contan no Caurel, o que me contaron e me siguen a contar, ca fitoterapia científica. E hai un paralelismo impresionante, no sentido de que falan dos mesmos usos, semellantes ou complementarios. Pois ben, os libros nada máis que di que é aperitiva e digestiva, que é por un cólico
igual un cólico que te senta pesada a comida ou unha cousa así, pois que pode ser digestiva. E que significa aperitiva? Que abre o apetito, que abre o apetito. De feito, de aí ven o nome de aperitivos. Nos chamamos de bitter porque pronunciamos como escribimos, pero esa palabra que ven do inglés chamado bitter significa precisamente amargo. E esta planta, a xanzar, esta concretamente, ten como parte dos principios activos unha sustancia que é a máis amarga que existe no mundo vegetal. Así me decían no Caurel que non hai quen a trague, que hai que botarlle, non sei, mel, sucre, o que sexa, para poder tragala, non? Aquel señor que me dixo do Carballal, do Caurel Baixo, Juan do Carballal, me dixo, como me dixo, nena, non hai alma nacida que a trague, ou ben reventar. Me dixo, bueno, de Juan, e claro, porque se é unha sustancia tan amarga, pois podemos imaginar, non? Onde hai a máis de 1200 metros de altitude, en claros de matogueira de Genista, Florida. De que vos sona Genista? Non vos sona dunha canción de Joan Manuel Serrat? Moi ben, Mediterráneo, le daré verde a los pinos e amarillo a la Genista, porque ao que lle chaman, a maneira de chamarlle en Galicia é piorno, en contraposición a xesteira. A xesteira é de xestas, en castelán retamas, e esta Genista Florida é o que lle chaman a ese conxunto é piorno. De aí tamén o nome da aldea dos Ancares que lle chaman Piornedo. Distribución, como dixen antes, nunha área moi restringida, nada máis, esta, Genciana lutea subespecie aurantiaca, entre Galicia, Asturias e León. E agora, seguindo as indicacións de Xan, que me dixo, a ver, María, conta tamén e fai algunha referencia un pouco máis, digamos, polo miúdo, máis detallada, da túa experiencia no Caurel. Pois ben, eu poño entre aspas, eu non tiña coche, que ben que non tuvera coche, e o sigo sin ter, Digo que ben porque o feito de non ter coche foi o que fixo que vivira unhas experiencias verdadeiramente espectaculares, non? Porque tuven que coñecer e descubrir todos aqueles atallos, todas aquelas maneiras de chegar ás aldeas que rodeaban Seoane, porque sobre todo vivín en Seoane, a vila do Caurel Alto, e moi pouquiño en Folgoso, só 5 meses, a do Caurel Baixo, non? Entón, despois de recoñecer e descubrir atallos, pois o que un encontra polo camiño, non? Que sempre é interesante, bichiños, hai moitos animaliños ali que descubrín, cruzaba un corzo, un raposo, algunha culebriña, os paxaros, e por suposto as persoas que encontraba polo camiño e que xa moitas veces espontaneamente me contaban cousas das ervas, por iso sempre tiña que ter moi preparada a mochila con todo o material, non? E tamén se deu o caso, lóxicamente, bueno, pois Teixeira, que é a aldea máis alta do Caurel Alto, pois está, que sei, a 15 kilómetros ou 20 de Seoane, lóxicamente eu non podía subir no día ata alá arriba, non? Entón, viñan, como eu vivía en Seoane, que é o lugar onde está que hai os servicios básicos, non? De supermercado, bares e bancos, pois había xente que baixaba a Seoane, porque igual iba ao centro médico, e me decía, veña María das Ervas, que nós vivimos en Teixeira, e se queres logo levámoste ali, de paso que subimos, e despois eu baixaba a pé. Porque claro, para baixo todos os santos axudan. Entón eu andaba pois unha media de 8 ou 12 kilómetros diarios, non? Entrevistas nas casas, bueno, pois aí, cando falo na metodoloxía, querendo axustarme o método científico, concretamente as regras da etnobotánica, conto que a hora de atopar
atopar informantes, eu sigo unha vertente que é a de non procurar persoas expertas. Non. Penso que andar a procura de expertos podía limitar a información conseguida. Eu nunca andaba a procura de expertos. Eu chegaba á aldea, ca mente aberta e pensando a ver que podía descubrir aquel día. Que me atopaba unha persoa polo camiño, que igual esa persoa xa me podía contar cousas das ervas, pero senón que me decía, mira, eu non sei, pero vai aquela casa do cimo do pueblo ou do fondo do pueblo, que hai tal veciña que aí ela seguro que che pode contar, non? Entón, pois, despois chegaba a casa, poñíamonos cómodas, a persoa e eu, e ali, pois, se desgranaba o que é o fío dos seus pensamentos e da súa memoria. Chegou un momento en que despois, cando vin que tanta xente sabía e sabían de tantas plantas, o que fixen foi un listado por orden alfabético e despois eu iba ás entrevistas con ese listado para refrescarlle a memoria ás persoas, porque podían falarme do ourego, pero podían contarme cousas diferentes dependendo da aldea ou de que fora Caurel Alto ou Caurel Baixo, non? E despois, como dixen ao principio, cando o Concello de Folgoso xa non me quedaba aldea ninguna por percorrer, pois entón busquei nas aldeas colindantes, nos concellos colindantes, tamén no Incio, en Lóuzara, Pobra do Brollón ou outras, e así tiña esa referencia, non? Porque suliño a Ponte das Letras Galegas deste ano como unha data especialmente importante, verdadeiramente inesquecible para min, porque despois destes meses, tanto tempo de a desgracia que tuvemos que vivir todos, pois chegaba un momento en que eu estaba moi triste porque, para min, o máis importante era levarlle os meus informantes chave o que é o produto da súa sabedoría, non? E un momentiño, porque isto se me foi. Te fai falta luz? Non, gracias. Aí. Entón, decía eu, home, para min o máis importante é ir ao Caurel e levarlles os informantes chave o que é, pois isto, non? O libro, poñer nas súas mans este agasallo e os 30 informantes chave ou as súas familias, porque desgraciadamente había casos nos que os informantes chave xa non viven, xa falo diso tamén no libro, entón o que é localizar as súas familias e poder poñer nas súas mans ese agasallo que para min é o máis importante de todo, non? Entón, pois tiña esa tristura de non poder ir ao Caurel a entregarlles o libro. Entón, un día falei cunha amiga que me dixo, non te preocupes, María, que imos xuntas, levote no coche, e así foi. Unha fin de semana que eu cadrou que non traballaba na farmacia, porque eu alterno estas actividades que imparto de cursiños, conferencias, obradoiros, dende 2014, por toda Galicia, falando deste tema, das plantas medicinais e o seu uso tradicional, en centros privados e institucións como Diputación de Lugo ou Universidade de Santiago ou Concellos ou tal, alterno iso co traballo en diferentes farmacias que primeiro foron da provincia de Lugo, sobre todo, e agora é de Ferrol porque foi aquí onde me establecín hai 3 anos. De feito, está aquí Fran, que foi compañeiro meu en Caranza, nunha farmacia de Caranza, e aquí está el ca súa muller, bióloga, Gema, e estou agradecidísima de telos os dous aquí. Pois ben, como digo, alternos as dúas cousas, non facer sustitucións, cubrir baixas en farmacias con impartir estas actividades que plasmei no libro. Entón, aquela ponte, eu non traballaba na farmacia en cuestión,
e puden ir con esta amiga mía, a esta miña amiga Rosalía, e fomos casa por casa, repartindo os libros aos meus queridísimos informantes chave, e foi, bueno, podedes imaginar como foi. Foi tan emotivo, tan inesquecible, tan... En fin, non teño palabras, porque ademais eles non esperaban verme ali co libro. Eu falei cunha persoa de referencia que me decía, pois esa persoa está na casa, ou non, ou está en Monforte, ou podes ir, que seguro que estará. Entón eu me informei previamente e despois, casa por casa, funlles levando o libro e foi, bueno, ali choramos todos, non? Foi unha maravilla. Pero claro, nada máis que era unha fin de semana, e o Caurel é moi grande. De todos os libros, nada máis que deu tempo de repartir a metade. E agora estou agardando a oportunidade de poder levar a outra metade de libros ali os informantes chave, concretamente os do Caurel Baixo, que foron os que non me deron tempo aínda de levar, non? E aquí temos dúas fotografías que representan a homenaxe que eu lles brindei aos habitantes do Caurel na Estación Científica de Seoane no 2012. É como, digamos, un homenaxe que lles di un discurso, e foi precioso, tamén choramos todos, desde a súa axuda, da súa colaboración, de que me acolleron como se eu estuvera na miña casa, non? Aquilo foi precioso. E, bueno, aí hai persoas que desgraciadamente xa non viven, algunhas delas, e queda ese recordo tamén recollido no libro, desa homenaxe que eu lles brindei no 2012. Podedes decir, como 2012? Estamos no 2021, e que, como digo, foron 2 anos de traballo de campo. O primeiro, entre 2003 e 2004, foi todo seguido, con unha subvención da Deputación de Lugo, pero despois, o segundo ano, foi por etapas. 3 meses, ou 2, ou 3 semanas, cando podía, iba para ali, e o traballo de campo, pois claro, espallouse moito no tempo, entre medias, houve moitas cousas, ata vivín 3 anos en Lisboa, traballei na farmacia familiar, en fin, foron moitas cousas que houve que ten a vida, que houve polo medio, pero bueno, o importante é que finalmente no ano 2020 se me pasou moi axiña, porque pude por fin sacar o libro adiante de tanta información que tiña guardada, non? E, bueno, pois xa, iso é todo. Moitas gracias. Non sei se queredes facer algunha pregunta ou algunha cuestión ou dúbida ou comentario. Eu quero contar que o tomaba miña avoa. Hongo, sí. Cando eu era pequeniña, non nos deixaba ir ali a miralo, pero a esa cachadiña íbamos, levantábamos o tiña, era como o recordo, porque tiña 7 anos ou 8, o recordo como un flan, que soltaba... Sí, era gelatinoso, con aspecto como de gelatina. Entón tomaba auga. Sí. E ela de onde era? De Serantes. Serantes está aquí ao lado. Bueno, tamén se ve que tamén se espallou pola provincia da Coruña tamén, Foi non? unha curandeira, que a avoa non sei de que padecía, pero eu a recordo sempre mala. E unha curandeira lle dixo que lle deixara unha salla bella, non sei que cousas, e lle vendeu o pelo. Pero que non sei de onde viña a curandeira. Sí. Pois sabe Dios de onde viña, iso... De facto, ir a la zona de Soldón, la Seara, todo eso, que por ahí también hay muchas plantas muy bonitas. Na Seara estuve e entrevistei. Sí, entrevistei. Home, está figurando no libro, pasa que son 316 páginas, non podo plasmalo todo, pero sí, e de feito hai unha fotografía que fixen na Seara, e ali entrevistei, hai testemunhos, hai
Ahí está la Seña. rede, Sí. de la cantina. Sí, sí. Por paraste allí. Sí, sí, ali parei algunha vez. Na Seara está apartado, pero é precioso, é un lugar maravilloso, e sí que ali entrevistei tamén. E, bueno, unha cousa que non se me esqueza, si queredes, bueno, invítovos a todos a ler o libro, se non ainda non o tedes, podedelo conseguir a través da página web da editorial Teófilo Edicións, que ten a base en Santiago, e se o pedides ali, eles o envían sen costas. E tamén, bueno, en calquera librería de Galicia, se non o teñen, o piden. Iso que hoxe, bueno, non podemos traer un lote de libros, pero, bueno, que saibades que, aínda que se esgotou a primeira edición, pero a segunda está na rúa dende maio, precisamente, dende as letras galegas. Eu firmei, asinei exemplares na feira do libro en primeiro lugar de aquí, de Ferrol, e despois na da Coruña e na de Santiago. Tiña moita ilusión tamén en asinar exemplares na de Monforte, porque ali, como está ao lado do Caurel, pois tuvera tremendo éxito, pero xusto o día que pensaba viaxar a Monforte, porque era a feira, cancelárona porque Monforte subiu de repente aí ao grado máximo de perigosidade, digamos, da pandemia, e non poido ser. Xa o ano pasado tampouco se poidera celebrar, pero, bueno, cando se poida. Non sei se tedes máis preguntas. Unha curiosidade, María. Notaches diferencia entre o Caurel norte e sur? Sí, algunhas sí. Máis frío e máis cálido? Sí, algunhas sí. Non moitas, con certos matices, pero algunhas sí. Por exemplo, a mesma planta igual recibía nomes diferentes, os usos podían ser un pouquiño diferentes tamén. Sí, algunha diferenza, como digo, certos matices sí que atopei. No catálogo, bueno, moi amplo, porque falo, ademais dos usos, partes da planta utilizadas, e maneiras de utilizala, e demais, pois tamén etnoecoloxía, comentarios, advertencias, testemunhos, aparte tamén de comparar o ca fitoterapia científica, concretamente o libro Plantas medicinais de Galicia, de Antonio Rigueiro e outros autores, esa foi a miña base. Por certo que Antonio Rigueiro, bueno, pois foi durante moitos anos, ata agora, o director da Estación Científica de Seoane, e ali, gracias a ele, eu pude impartir ali cursiños, conferencias no marco dos cursos de verán da Universidade de Santiago e obradoiros dende 2015, non? E tamén, pois, estes escritos do século XIX, dos que falei, o libro tamén, un libro moi curioso que era do meu avó, como homenaxe ao meu avó paterno, tamén farmacéutico, que se chamaba, como se chamaba, mamá? O libro do abuelo Jesús. El libro de las 2000 plantas útiles, de Bovillar, Bovillar, creo que se pronuncia, que era francés. Aí o teño como referencia e como homenaxe particular ao meu avó Jesús, tamén farmacéutico, que creo que o meu amor á botánica ben, penso que heredei dele, non? E que máis? Sí? Para cando? Imagino que se vai decidir dar unha data, pero tomo 2 ou tomo 3, tes unha estimación de cando pode ser. Sí, iso xa me preguntan moitas veces, pero sempre digo, iso depende de vos, depende dos lectores, porque si a segunda edición vai tan ben como foi a primeira, pois igual a editorial se anima a sacar máis edicións, e se non, pois a sacar o segundo tomo. Realmente o que é a estructura, o esquema e a estructura do segundo e o terceiro tomos, eu xa os teño. Digamos que o índice os teño listo. O máis complicado e laborioso é o catálogo, pero iso o teño tamén máis ou menos estructurado,
E podo aproveitar para decir cousas que quedan por decir, que aínda son moitas, por exemplo, as fórmulas. Entendéndose por fórmulas, mistura de dúas ou máis plantas para un determinado mal, no? Como remedio para un determinado mal. Chegaron a falar no Caurel de fórmulas de 12 e ata de 15 plantas diferentes para unha soa fórmula, non? Outra, endobotánica infantil, que é un apartado precioso, que eran as plantas que os nenos utilizaban para xogar do que tiñan no seu entorno. Que chaman endobotánica infantil, tamén falarei dela. Etnozooloxía, etnomineraloxía, que, bueno, como a súa palabra indica, ou animaliños ou cachiños de animaliños que utilizaban para curar, ou tamén dentro da etnomineraloxía non só determinadas pedras ou sustancias ou elementos como o azufre, que tamén utilizaron, sino, bueno, concretamente interesantísimo tema das augas medicinais. Si coñecedes a Devesa da Rogueira, as fontes do Cervo, que teñen auga branca, auga vermella, a que le chaman auga rubia, chamada ali auga rubia, auga branca, e tamén hai quen lle chama outra auga negra porque deixa negra a pedra pola que pasa, non? Ese é un apartado especialmente interesante. Na Seara hai moito deso das augas. Tamén na Seara, hai outros lugares, Sí, de augas medicinais no Caurel, a ver, as da Rogueira, lóxicamente, son as máis famosas, pero tamén hai outras fontes de augas medicinais no Caurel, non? Sí? Mira, atopache algún caso en que a cultura popular, a tradición que che transmitían, fora contradictorio contraproducente o seu uso co que che podía decir o mellor do coñecemento científico? Sí, houve algún caso. Houve algún caso, concretamente, o que todos coñecemos, o caso da ruda. Concretamente a ruda. A ruda se utilizou desde sempre no Caurel, en toda a cornisa cantábrica, desde sempre, desde hai séculos, non? Como erva, digamos, máxica, moi particular, con connotacións esotéricas, de protección. E, bueno, a ruda é unha planta tóxica. Ten, na súa composición, a ruda ten sustancias tóxicas, non? Entón, bueno, que pasa? Que a xente do campo o sabe de sempre, da súa toxicidade, e concretamente no Caurel, pois utilizábanna con moito tino, non? Con moito cuidadiño, porque sabían que se non era un cachiño moi pequeno de unhas folliñas, unha ou dúas folliñas, podía ser ou podía intoxicar ou podía a persoa, non? É dicir, concretamente no Caurel, aínda que tamén utilizaron a ruda, pero sempre con xeito. É o primeiro caso que se me ocurre, non? De planta tóxica, pero, bueno, como digo, en toda Galicia e en toda a cornisa cantábrica se utilizou a ruda dende tempo inmemorial, non? É un dos casos, sí. Alguna preguntilla máis? Bueno, pois entón, darvos as gracias por estar hoxe aquí esta tarde tan agradable, que por lo menos as miñas expectativas se cumpliron e se superaron. E gracias, María, porque transmite realmente non só o entusiasmo polo que fixeche, sino tamén por esas terras tan especiales, tan singulares que hai que revisitar os que estuvemos alá e descubrir os que non o fixeran. Sí, dende logo, recomendo yo a todo o mundo porque aquí lo é o paraíso e as persoas son verdadeiramente maravillosas. Pois sí, moitas gracias.